pandereteiras de Gargamala que fixeron un libro sobre vos, sobre as mulleres de Gargamala. De quen xurdiu esta idea de facer o libro? Bueno, pues mire, viñeron ali por ali a gravar, e entonces, pero foron moitas veces, o sea, anos e anos. E despois entón, é que nos dixeron, que pero cando nos dixeron do libro, o libro xa estaba feito. Xa, pois xa tiñades toda a recoleta de cantares feitas. Xa tiñan todas. Entón, xa que nos dixeron que iban a facer o libro, pois nos encantades. Quenes foron as persoas que fixeron o libro? Guillermo, a mai Julia. E aparte da recoleta de cancións no libro, aparece algo máis, como igual a historia, ou solo son as cancións, a recolleita de cancións? As hazañas que se botaban nas labradas, como eran as labradas, como se achaba, a cantabas nas achadas, e iso máis ou menos era así. É como se facía o serán, pois aprendemos que non aprendemos por estudiar, aprendemos de memoria, da abuela a nai, da nai a filla e a filla a neta. E hoxe en día vos seguides ensinando as vosas fillas e as vosas netas as cancións? Sin estudios, só estudios de memoria. Pero sigue habendo herencia. Agora non hai que, porque non quero. Agora esa cousa xa se acabou. Por esa razón hai a veces que publicar libros para que quede constancia, non? A mí me gustaría, pero non hai que ensinar. É o primeiro xa son bella, tou bei pa lá, e xa non modo. Entonces cantábamos como cantamos agora aí, esas cancións eran do Serán. E entonces, pois, bueno, quedaron moitas ainda, claro, pero bueno. E é o que se comentou o libro tamén de cousas de Iglesia, de villancicos e deso. Bueno, foi, é Reyes, e así, foi eso máis ou menos, como eles gravaron. Pero levaron moitos anos a gravar, e entonces... Aparte de saber de cabeza, ¿grabaxe desigual algo para ter vos ou para as vosas? No, levámoslo todo de cabeza. Todo. Pero a veces hai que pensar en grabalo para que non se perda o que temos tamén. Por eso parece moi ben, porque senón a cabeza agora tamén se vai. Pois nada, moito ánimo, que vos sigan invitando a sitios onde está a xuventude para que tamén se pasen as cousas. E a ustedes se queren ir por ali, eu do que sei, gustaríame que quedara. Moitas gracias. Anque se é de leixo, o leixo tamén se vai cerca. Anque non vaiades agora, se podedes ir máis tarde, nos vamos vos a decir as cousas como son. Vai,
porque eu tamén lo explico a miña neta e ela sigue tamén. Eso está ben, que non se perda, por exemplo, na miña familia ninguén foi nin cantareiro, nin pandereteiro, nin jaiteiro, nin nada. Sí que se botan falta. Sí, era o cine que había e era o baile que había, nada máis. Pois era, e éramos mellores. Exactamente, eran os mellores. Pa nós, sí, claro, ese nada. Bueno, pois, encantada de eso nada, e entonces... A seguir tocando. E ustedes, hasta co corpo e ustedes a gravar, sí, para que lleguen. A gravar tamén, que sí. Para recoller, que sí. Si tú que recolle, tamén sí. Bueno, pues, graciñas por atendernos. Nada, claro que sí.